En tempo de Nadal, en tempo de regalos, en tempo de elixir, de pedir, creo que deberíamos sempre nas nosas cartas a eses seres especiais que nos traen regalos polo Nadal, escribir sempre nesas cartas que nos traían un libro. E aquí temos unha mostra moi variada para todas as edades, para todos os gustos. Algúns deles, polo que estive tocando e vendo, unha delicia e ademais moi moi delicados. Pero bueno, María, empezamos polo que ti nos quedas. No, o complicado disto é que cando presentamos un libro, porque é fácil, colles un libro, punto. Para facer unha selección deste tipo sempre quedan moitos fora, porque cando facemos un dis, bueno, pois colles un que outro día lle vai tocar a outro. Pero facer unha selección deste tipo é complicado, complicado sobre todo estas alturas do ano saíron moitísimas novidades, hai demasiadas suxerencias que non damos abarcado, non? Entón aquí fixemos unha pequena selección. Por un lado temos o libro para adultos, por exemplo, hai esta colección que son tres títulos novos sobre feminismo. Ajá. Vale, sabes, empoderar as mulleres tamén en Navidad. Oliveira, Carme Adán e Inma López Silva. Temos as tres escriben moi ben. Temos narrativa, o Premio Xerais de Inma Pedreira, ou Xurxo Souto, a gran travesía de Chiruca. Temos o que, bueno, non hai moito que falamos del, de Antón Lopo, de Extraordinario. Temos outras novelas tamén de mulleres, Antía Yáñez, Senlleiras, Ana Cabaleiro, As Ramonas e Os Bicos Feridos de Ana Figueiredo, que tamén falamos deles. Pois, As Ramonas, de Ana Cabaleiro, e Senlleiras, de Antía Yáñez. Temos poesía, pois mira, Xela Arias, bueno, tamén. Sí, dime este, que é moi delicado, é un libriño, ademais bueno, a presentación... Este libro, que se titula Carne da miña Carme, de Susana Sánchez Arins, pois son unhas desas edicións que fai a Editorial Apiario, que a verdad son unha maravilla, sabes? E son libros delicados, entón claro, hai que tratarlos ben. Moi dolces, bueno, moi... Pois, temos finos. Temos de Celso Fernández San Martín, A cama de meu avó, temos outro de Valdo Ramos, un pouco así en xeral. Despois temos Arquitectura de Bruxada de Compostela. Libro, efectivamente, o Santiago Catalán, que é arquitecto, pero ademais el tamén di que como artista, digamos, porque lle gusta moito dibuixar. Pois fai un percorrido por Santiago e chámanos a atención sobre detalles que ao mellor nos pasan desapercibidos. Que todos os días miramos, pero que non nos detemos neles e que, desde logo, creo que Compostela ten máis de un. Nai, algún ilustrado? Outro libro moi delicado e moi bonito, para todas as mulleres. E vou che dicir unha cousa, para todas as mulleres e tamén para os homes. Porque todos os homes teñen unha nai. Efectivamente. Tamén forman parte da vida da nai. Moi bonitas ilustracións, son divinas, porque xa o presentamos aquí. E os dibuixos tamén son fantásticos. E así, rápido, Rumores de Compostela, de Perozo, Poesía, O puño e a letra, Yolanda Castaño, que une a súa poesía con ilustracións de distintos artistas. Debe ser dos primeiros que se fan aquí, deste estilo. Sí, que xunte a poesía coa ilustración. Logo, así, unha selección rápida, unha selección así moi rápida infantil, Os tres reis de Oriente, Roger Ratón e O misterio das manchas. Mira, de un conto con misterio. Con misterio, con intriga. Que divertido. Temos Cociña, que xa falamos tamén, e hai un libro que a mí me gusta moito para os rapaces, que é este de Viaxe polo mundo, porque son contos e curiosidades de distintos países. Trae un contiño típico da zona, do país, e a continuación outra páxina na que nos conta curiosidades dese país. Entón, para unha primeira impresión así, non? E se algún día viaxas a ese país, xa sabes un conto, algo característico, e xa te paras un poquinho máis. La niña que salvou os libros, que é unha historia preciosa dunha nena que lle gusta moito ir á biblioteca e ve que os libros van desaparecendo, e entón ela quere evitar que os libros desaparezan. Hai por aí tamén un misterio. E eu diría que xa casi para rematar, pois... Creo que está de moda, Harry Potter. Temos os 4 libros os 4 libros de Harry Potter e a Pedra Filosofal, pero cada un é o dunha das casas, de Ravenclaw, de Slytherin, de Gryffindor, cada unha das casas, unha edición moi colorida e moi bonita, claro, para identificar cada un cunha casa. E
Bueno, isto é moi especial. A guía pop-up de Hogwarts. Isto é, sí, bueno... Vamos libro, botarlle unha ollada. Un libro en pop-up. Pero bueno, este aparte sí que de ter... un bo regalo de Nadal. Aparte de que ter, sabes, tomando, en cada página... Que vayan tomando notas que me coñecen. Ai, pois, pues, aparte de ter que... en cada página un pop-up, despois todo o libro ábrese e fai unha especie de mapa pois, de casi un metro. Fantástico, que, divino. Bueno, unha selección así un pouco distinto, rápida, pero por menos, distinto de Harry Potter. Bueno, pois xa ven, neste Nadal temos un pouco de todo, ou moito de todo. Eu diría que hai bastante para elegir. Pois xa poden facer unha selección para esa carta a eses seres especiais. Disfruten dos libros.